é por o traballo que fixo Xavier e Martina por ser quen de acumular aquí pois este patrimonio tan interesante e tan de raíz, valga a redundancia, de Galicia. En primeiro lugar, o que queríamos transmitirvos un saúdo moi especial do presidente da Xunta. Non se vai estar aquí, pero con un cambio dunha viaxe institucional a Brasil, pois, bueno, agora mesmo está regresando desa viaxe de Brasil. En segundo lugar, pois, agradecer e sentirnos orgullosos dese traballo da Fundación Legal de máis de 40 anos, de toda unha vida, que está aquí plasmado aquí na aldea da Seara, que seguro que vai a contribuir a poñer un valor especial tamén ao Xeoparque e a estas serras orientais, a este concello tamén de Quiroga e os concellos limítrofes, e estou seguro que vai ser un dos centros que máis se vai visitar da comarca. E, en terceiro lugar, pois nada, a nosa satisfacción por ser quen de poder apoiar esta iniciativa, e seguro que desde o punto de vista turístico vai facer que cada vez vaxan máis visitantes, un turismo cunha base cultural, que é un turismo racional, onde vai fora dese turismo de masas e que pon en valor pois a nosa riqueza patrimonial e a nosa riqueza cultural. Para nós, esta chega para que este edificio e esta restauración fose hoxe realidade, pois estades seguros que é algo moi importante, e seguro que vamos a ter máis colaboración para que se poida difundir e podan